Cal credes que debería ser a postura que debería adoptar o Consello de Administración do Deportivo en canto ao tema Bebeto? Bueno, creo que debería intentar manter o máximo posible no club, porque é un dos mellores dianteiros do mundo, pero tamén non deixar que remate o contrato porque hai que ter en conta o asunto económico, non? A min como me gusta moito Bebeto, pois preferiría que se quedara, que debía de facer o posible para que se quedara, pero bueno. Home, pois esperar o mellor postor. Eu creo que deberían facer eso, esperar un pouco, que chegue alguén cunha boa oferta, que melloren as ofertas que hai, e logo vendelo, canto poida. Eu penso que Bebeto, por exemplo, o presidente e o entrenador sabrán o que teñen que facer, non? Eles tendrán que preguntarse entre eles. Eu penso que se ten que quedar Bebeto hasta terminar o contrato, que é o que lle corresponde facer. Con Bebeto, retérelo. Aquí, que quedar aquí. Hasta acabar o seu contrato. Ainda que creara conflitos no club. No, no club non Ele se crea. sentirá disgusto. Bueno, el ten a súa morriña e non digo nada, pero así todo debía de quedarse aquí. Usted que cree que debería facer o presidente o Consello de Administración do Deportivo con Bebeto? Con Bebeto traspasalo, era máis. Ganábamos diñeiro, porque vai facernos faenas igual que fixo o ano pasado. E non acorde. Está moi vicioso ese chaval e non é nada. Usted cambiaría por outro xogador? Eu por outro sí. Por outro que fora bon. Que non fai falta que nós temos xogadores bastante bons, Que sin él tamén ganamos partidos, moitas veces. Vendelo, coño, que sobran son xogadores. Bueno, que den carto, moito, pero carto, non regalalo. Que den carto, se quere marchar, que marche. Ora, abonar. Mentres paguen ben, que o deixen marchar. Se pagan ben, Pois deixalo marchar, si quer, e fichar outro mellor. Home, pois deixalo marchar. Penso que sí. Se el ten intención de marcharse, pois deixalo marchar.